Manchea de contos. Serxio xutou tan forte que a pelota voou e voou ata que quedou prendida nas polas máis altas dunha árbore de Nadal. Era un abeto enorme e frondoso, decorado con cintas brancas, cunhas bolas vermellas como mazás e cunha estrela prateada que brillaba en riba de todo. Ao veren a pelota colgada alá no máis alto, os nenos comprenderon de seguida que era imposible recuperala. Así pois, despois de miraren a unha vez, decidiron que o partido rematara e que xa podían ir para a casa. De súpeto, cando aínda non deran nin 4 pasos, sentiron unha voz que dicía: «Un día eu tamén fun pequeno como vos». «Quen falou?», preguntábanse sorprendidos. De onde saía aquela voz tan rixa que acababan de oír? «Pero diso xa hai moitos anos», continuou a voz, «porque agora son unha árbore alta e forte, a máis bella da vila». Era a árbore a que falaba. Non podía ser. Era incrible. Pero a misteriosa voz saía daquel abeto tan elegante. «Escoitádeme, cativos, se sentades arredor de min, eivos explicar a miña historia». E os nenos sentaron no chan facendo un corro, dispostos a escoitar a historia daquel abetiño. Cando todos prestaron atención, a árbore comezou o relato. O abeto pequeno. Nacín no cume das montañas, nun lugar onde todo é de cor verde. Cada ano, a principios de decembro, os leñadores visitábannos cos machados. Viñan coa intención de converternos en árbores de Nadal. Fixádevos ben, árbores de Nadal! O soño de todo abeto. Non pensedes que aqueles homes cortaban calquera árbore, non, soamente escollían os mellores exemplares. Non preciso dicir que desde moi pequeno desexaba ser un dos escollidos. Soñaba con chegar á casa dunha familia e que me vestisen con cintas de cores, que me enchesen os brazos de luces e candeas e os pés con 1000 regalos. Está demasiado pequeno e delgado para ser un árbore de Nadal con xeito, oíelles dicir mentres levaban a meus irmáns ou os meus amigos. O día que fixen 5 anos, cando xa perdera todas as esperanzas de me converter nunha árbore de Nadal, vin que un coche subía con moito traballo pola estrada da montaña. Parou moi cerca de onde eu estaba, e de dentro saíron un señor e 2 nenas xemelgas. Cando vin o machado que aquel home traía nas mans, supuxen inmediatamente que aquela familia buscaba unha árbore de Nadal. Reaccionei axiña e puxen o tronco tan ríxido como puiden e estirei as polas ata que quedaron todas as follas de punta. Quería ser o máis atractivo. «Este, papá, este, queremos este!» Ainda non sei por que aquelas nenas se enamoraran de min. De veras que non sei, tiña a sensación de que soñaba. «A ver, esta é a árbore que queredes», dixo o pai, mentres me tocaba o tronco e as polas. Parece forte, sí, señor, pero non é ningún carballo. Mellor, así será máis fácil de levar. Sí, tes polas dabondo, aínda que non és un dos máis frondosos que vin, pero mellor así, porque tampouco temos moito espazo. Non és alto, pero tampouco és baixo. Sí, creo que ten a medida xusta. Nenas, xa temos árbore de Nadal. Non o podía crer. Colléronme con moita delicadeza e atáronme á vaca do coche. Pouco despois, o vehículo circulaba a estrada abaixo. Non adoito chorar, pero aquel día escapoume un par de vaguas gordas mentres vía como os compañeros que deixaban a montaña ían facéndose pequenos e máis pequenos ata que os perdín de vista definitivamente. Era o momento máis emocionante da miña vida. Convertérame nunha árbore de Nadal. Cando chegamos á casa,
A familia non perdeu o tempo e nun santiamén vestíronme con unhas cintas brancas e unhas bolas vermellas como amazás e de sombreiro puxéronme unha estrela prateada preciosa. Sentíame tan orgulloso. Non sei o que daría porque me puidesen ver os meus amigos. Puxéranme tan bonito que as dúas irmaíñas non quixeron ir á cama e quedaron a dormir á miña beira. Uns cantos días antes de Nadal, colocaron os 4 os regalos arredor de min. Había caixas grandes e pequenas, cadradas e redondas, todas envoltas cuns papéis feitísimos e atadas cun lazo. Foi unha experiencia maravillosa compartir a ilusión con aquela familia. Vivir con eles toda a maxia da noite de Nadal. Foron unhas festas moi felices, pero un día tiñan que acabar. As nenas tiñan que volver á escola e dona Xulia e don Ramón pensaron seriamente no meu futuro. Que imos facer co abeto, Ramón? Preguntoulle dona Xulia ao seu home mentres pasaba o aspirador. Que queres que fagamos? É un abeto morto e dun abeto morto non podemos facer máis ca leña, contestou don Ramón. Morto? Eu non estaba morto, aínda estaba vivo. E logo non vían que o zume aínda me circulaba polo tronco e que as miñas follas aínda eran verdes. E logo non foran felices comigo. Naquel momento estaba totalmente convencido de que tiña as horas contadas. Aquela tarde, antes de que as nenas chegasen do colexio, vin que don Ramón viña co machado na man. «Pero que pasa aquí?» preguntou don Ramón ao verme tremer daquela maneira. «Mira, Xulia, esta árbore está tremendo. O abetiño aínda está vivo». Non o dubidaron nadiña. Don Ramón e dona Xulia trouxéronme nos brazos ata aquí onde estou agora, á parte de diante do xardín. Fixeron un burato moi grande na terra e plantaron as carreiras. Despois, don Ramón colleu unha regadeira chea de auga e duchoume tanto que me deixou novo. Pasou moito tempo desde aquel día, pero don Ramón e dona Xulia continúan adornándome cada ano coas mesmas cintas e bolas. E no alto de todo poñen unha estrela prateada que brilla coa luz da lúa. Deixanme ben aquel lado para darlle a benvida ás fillas, aos xenros e a todos os netos, que xa teñen unha morea deles. E esta é a historia daquele abetiño que se converteu na árbore de Nadal máis bella da vila. «Non vos vaiades», pediulles. «Esperado un momento, que lle pedín ao vento que me faga bailar e así eivos poder devolver a pelota». «Moitas grazas, abeto», berraron todos os nenos mentres corrían a refuxiarse da neve. «Adeus, rapaciños», contestou a árbore. «E recordade que non hai que ter presa por crecer. Xa teredes tempo dabondo para facerdes vos grandes».